Oper 8, ten este nome porque parte de 8 grupos operativos. Estes son os 8 grupos operativos que forman parte como base do proxecto. Temos dende biolóxico a agroecolóxico, tocamos máis tecnolóxico, por exemplo, temos dende robots autónomos con inteligencia artificial para detectar e eliminar as malas herbas, das que vos falarei, temos utilización de drones para mapear as zonas e emprego de herbicidas máis específico, un xeito máis específico, temos emprego de electricidade para chegar á raíz das especies arbenses, cultivos de cobertura, temos en España, que se baseaba un proxecto da USC, un grupo operativo que era un bioherbicida con aceites esenciais, en Grecia de novo un robot. O que se trata é de establecer unha red temática que recopilara todo este coñecemento e máis que se recopilou a parte dos grupos operativos para poñelo ao servicio destas redes e ao servicio de todos os actores. Basicamente, traballamos dende abaixo ata arriba, que é o que vos falaba antes, e dende arriba cara abaixo. Temos os practitioners, a xente do campo que precisa a información, as enquisas, temos os talleres con eles, é multiactor, tiñamos dende xente das universidades, xente de viticultores, agricultores, etc., para eses talleres nacionais, evaluación multiactor, pero, por outro lado, noutro paquete de traballo, partimos dunha revisión bibliográfica para xuntar todo o coñecemento científico en relación a tratamentos alternativos de malas herbas e, cun panel de expertos, seleccionouse cal era o máis aceitado para o ámbito do proxecto e despois na Universidade de Pisa, en Italia, realizaron, ca axuda de todas as redes, de todos os partners, un análisis de coste-beneficio. Vou vos ensinar máis ou menos o que tratamos en España, o que fomos evaluando, control mecánico de malas herbas para cultivos hortícolas e arables, cocultivos, cultivos de cobertura, temos a selección de variedade tamén como potencial, temos herbicidas específicos, aquí tendes mapeos con índices de vegetación, etc. Basicamente voar o dron a partir da reacción, porque reacciona moito a clorofila a banda vermella, entón banda vermella, banda infravermella, sabes cal é a actividade, sabes onde podes ter máis especies arbenses, onde tes que ir a actuar. Acolchado, que tamén se pode facer aí vivo, tamén temos o morto, digamos, con palla ou con outros, como por exemplo parecido a cartón, etc. Tamén se poden empregar diferentes metodoloxías, para viñedo, por exemplo, a ovella, métodos silvopastorais ou introducción de arbolado, etc. Robots que se poden empregar tamén, robots de xeito autónomo, para que vayan eliminando as malas herbas. E os bioherbicidas que tratamos aquí na Universidade de Santiago, co que estivemos traballando con aceites esenciais, o que pasa que de momento é moi caro, non hai produción a gran escala, polo que tratas de momento máis ben de investigacións, tamén na Universidade de Vigo están facendo algo, máis a nivel experimental que a nivel práctico hoxe en día. Con todo eso, o primeiro que fixemos foi un inventario de solucións que me gustaría, está aquí, se entrades na página web de Operate, tendes un acceso a este inventario. Outro dos resultados son os materiais de diseminación, que son os resumes prácticos, as fichas técnicas e os vídeos, que están disponibles na página web de Operate. E esta é a última parte que vos vou presentar xa, que estamos creando agora mesmo un módulo de coñecemento, un módulo de e-learning, que pretende formar a asesores, agricultores e outros actores claves sobre as solucións para o control sostenible de especies arbenses.